O Concello de Boiro e o Grupo Turbina únense para conmemorar o Día Internacional do Orgullo. O venres 27 impulsaránse obradoiros e lerase o manifesto no Paseo Marítimo de Barraña. Cada 28 de xuño é o Día Internacional do Orgullo LGBTI e Boiro contará un ano máis con actividades para conmemoralo. O Concello e o Grupo de Voluntariado Turbina veñen de organizar unha programación pensada para esa data e que se desenvolverá o venres 27. Terceira edición, o cal, bueno, pois xa empeza a consolidarse esta festa como unha máis das que facemos no noso concello, e esta pois será o vindeiro 27 de xuño. E ollo que cambiamos de ubicación, que normalmente sempre facemos na Praza de Galicia, e este ano trasladámoslo á Praia de Barraña. Cambiamos a ubicación á Praia de Barraña, onde está o edificio das colonias. A partir das 6 da tarde estaremos ali, pois, con diversas actividades. E lendo o manifesto, a xornada arrancará ás 6 da tarde cun obradoiro no que se desenvolverán diferentes actividades. Faremos actividades como o fotocall, faremos o mural de mensaxes e lectura do manifesto. A lectura do manifesto será ás 8 da tarde, pero dende as 6 estará o obradoiro de pintura de camisetas tie-dye. A partir das 8:30 será a batalla de polvos Holi e desde as 8 hasta as 9:30 estará a DJ Pájara Boba. É importante que para o obradoiro de camisetas cada un traia da súa casa unha camiseta branca sin debuxo para pintala. O alcalde boirense José Ramón Romero destacou o traballo da agrupación de voluntarios Turbina ao longo de todo o ano e a importancia de seguir dando visibilidade ás persoas do colectivo. Dende o Concello invitamos a todos os veciños e veciñas de Boiro pois que este venres día 28 acudan ao entorno das colonias en Praia Xardín, na praia de Barraña, para participar nas actividades que teñen organizado estos rapaces e, bueno, porque creemos que é importante, pois, oye, recalcar esta festa, non? Contarase tamén cun stand da campaña Agresión Off da Xunta de Galicia e, para conmemorar o Día Internacional do Orgullo, o Concello de Boiro está tamén adherido á campaña Liberdade de Ser e de Sentir da Deputación da Coruña.